cada un de vos definades que significa para vos a Cotenol a nivel personal e profesional, unha palabra, estou pedindo, sei que estou pedindo moito. Ben, pois para mí unha palabra que define a Cotenol é a de compañeiras e compañeiros, non? Colaboración, traballar en conxunto. Quedaría con ilusión. Con manter esa ilusión. Oye, para mí unha palabra que a Cotenol implica, supón é axuda. Creo que a definiría como grupo. Rede, facer rede de colaboración, rede de compartir recursos. Para min a Cotenol é, sobre todo, axuda. Eu digo rede, para min é unha rede. Eu definiría como escola Obradoiro. Rede, tecer rede, que a rede siga sendo cada vez máis tupida. Para min a palabra que define a Cotenol é equipo. A palabra que utilizaría é compartir. Gañes e apego. E ilusión. Ilusión. Danos pílulas de ilusión seguido. Que siga forte e cada vez máis forte porque a necesitamos moito. Pois eu diría ilusión. Comezamos hai 25 anos con moita inocencia, pero con moita ilusión foi o que nos trouxo ata aquí.